Queres aprender a facer un comentario de texto de filosofía para BAU? Hoxe imos cunha proba. Imos facer un comentario de texto de Platón. Imos comezar agora a facer o comentario de texto do texto 2 dos textos de Platón que aparecen na páxina web da Ciuga. Trátase do texto que pertence á obra A República, ao libro sexto de Platón. Importante. Lembra que estas só son unhas pautas xerais que imos ver para o comentario de texto, pero debes adaptalas ao que diga o teu profesor ou a túa profesora de filosofía. Antes de comezar o comentario de texto, vou dar unha serie de tips, de consellos. O primeiro é que todos os textos que entran na BAU os podedes atopar na páxina web da Ciuga de Historia de Filosofía. En segundo lugar, este texto concreto, que é o texto número 2 de Platón, ímoslo analizar enteiro, as 68 liñas, pero nos exames da BAU nunca caen enteiros, sempre escollen un fragmento de entre 5 ou 15 liñas aproximadamente, non vos preocupedes. En terceiro lugar, agora imos facer este comentario de texto e vou non ir dividindo en epígrafes, non? Imos facer unha introdución, un análise, desenvolvemento e conclusión. Pero cando ti redactes o comentario de texto non tes que facer epígrafes, tes que facer o comentario de texto como un continuo, como unha única unidade de texto. Ademais, xa sabes que este texto en concreto sempre vai ir vinculado a unha pregunta da BAU. O texto que imos a analizar agora vai vinculado na BAU a pregunta de realidade e coñecemento en Platón. Por lo tanto, tes que explicala ao longo do desenvolvemento. Cada texto que entre na BAU vai ir sempre vinculado a unha pregunta de tema que terás que desenvolver dentro do comentario de texto. E xa por último, recomendo que, mentras eu vaya explicando o comentario de texto, ti teñas o texto diante, numeres as liñas, porque eu vou ir facendo referencias a liñas concretas do texto. Desta maneira, será máis doado para ti poder entender ben do que estou a falar. Podes ler ben o texto, comprendelo, subliñar as ideas máis importantes, enumerar as liñas para poder seguirme mellor o comentario de texto e tamén para referirte a estas liñas dentro do desenvolvemento do comentario. Comezaríamos, polo tanto, unha vez lido o texto, coa introducción no comentario de texto. Comezando coa introducción, a primeira parte, ao ser un texto de Platón terás que facer o contexto histórico e cultural no que viviu Platón. Lembra aquí falar de cousas tan importantes como o tempo de Pericles, a guerra do Peloponeso entre Atenas e Esparta, o goberno dos 30 tiranos ou a condena a morte de Sócrates que marcou un antes e un despois na vida de Platón. Tamén no contexto filosófico deberás explicar as correntes de filosofía que estaban presentes en Atenas en aquel momento e como influen a Platón. Non te olvides, por exemplo, de explicar os presocráticos, especialmente a Heráclito de Parménides, que influen a Platón na súa explicación do mundo sensible e mundo intelixible que aparecen neste texto. E, por suposto, tamén terás que falar neste contexto filosófico dos sofistas e de Sócrates, especialmente de Sócrates e toda a influencia que exerce este mestre sobre o seu discípulo Platón. E, por último, non olvides falar tamén da biografía e da obra do propio Platón. A biografía, que nace en Atenas no 427 ao 347 a.C., fala tamén da carta séptima, unha carta autobiográfica, da academia ou de como intenta facer a súa proposta política en Siracusa, pero é rexeitado. Non olvides falar de algunhas das súas obras, por exemplo, A República, a que pertence este texto, no que presenta a súa teoría política, o Banquete, no que Platón presenta a súa teoría sobre o amor, ou o Fedro e o Fedón. Comezaríamos agora coa segunda parte do comentario de texto, a análise. Habería que seleccionar cal é a idea principal deste texto. A idea principal do texto é o símil da liña, é dicir, unha liña que nos explica Platón a través da cal explica a correspondencia que hai entre os grados da realidade e os grados do coñecemento. Esta idea principal vese moi ben reflexada, por exemplo, nas liñas 8 e 9, onde Platón di:
Toma agora unha liña dividida en dúas seccións desiguais e de novo corta estas dúas partes, segundo a mesma proporción, e da especie que é visible e a da especie que é intelixible terás a claridade e a escuridade. Tamén hemos de seleccionar cales son as ideas secundarias e a estrutura do texto. O texto é un texto en formato diálogo, ao igual que todas as obras de Platón. Xa dixemos que aparece esa idea principal da correspondencia a través da liña entre os grados de realidade e de coñecemento, pero despois habería que ir vendo cales son as ideas secundarias e como están estructuradas ao longo do texto. Por exemplo, dende a liña aproximadamente 10 ata 21, Platón fai unha descripción do mundo sensible e dos graus de realidade que hai no mundo sensible. Dende a liña 22 a 47, pois Platón explica o mundo intelixible e os grados de realidade que hai no mundo intelixible. Os grados de coñecemento son explicados por Platón a partir da liña 24 en adiante, pero onde mellor se poden ver estes grados de coñecemento e a súa correspondencia é ao final do texto, nas últimas 5 liñas, das 64 a 68, xa que aí Platón especifica cales son os grados de coñecemento e cala é a súa correspondencia cos grados de realidade. Por lo tanto, así teríamos analizado a idea principal, a estrutura e as ideas secundarias deste texto. E xa podemos pasar á parte do desenvolvemento das ideas do texto e do tema. Dentro da análise estrutural, poderás facer tamén unha análise semántica, explicando, por exemplo, algúns dos termos máis importantes da filosofía do autor. No caso deste texto, algúns termos que aparecen son visible, intelixible, dialéctica, intelixencia, pensamento discursivo, crencia ou conxectura, entre outros. Na parte do desenvolvemento, deberás explicar ben todo o texto e as súas ideas, pero para explicar estas ideas deberás explicar en profundidade estas mesmas a partir do tema que tes que desenvolver. Por exemplo, na primeira parte do texto, en torno ás liñas 4 e 5, Platón menciona o mundo sensible, o mundo visible e o mundo intelixible. Aquí deberás citar esta parte de texto para explicar cales son as características de ambos mundos, quen inflúe a Platón á hora de falar destes mundos e en que consiste cada un deles. Se seguimos avanzando no texto, polas liñas 8 a 9, Platón comeza a falar desa liña. Terás que explicar aquí en que consiste o símil da liña e como hai unha correspondencia entre os graus de realidade e os graus do coñecemento. E terás que explicar tamén que Platón é un autor dualista. Que significa isto? A partir de aí, xa Platón comeza a explicación dos graus de realidade. Deberás explicar, seguindo o tema estudado e dado polo profesor, deberás explicar que son estes graus da realidade, relacionándoos co texto. Por exemplo, entre as liñas 10 e 15, Platón fálanos do grado máis baixo da realidade, das sombras e das imaxes. Deberás explicar por que son o grado máis baixo da realidade. Un pouquiño máis adiante, das liñas 15 a 21, Platón xa nos fala dun grado de realidade superior, pero dentro dese mundo sensible, que son os obxetos mesmos, as cousas que forman parte do mundo sensible. Aquí deberes explicar os grados de realidade que atinxen ao mundo sensible e a explicación xeral de que é o mundo sensible. Continuando co texto, cando Platón remata de explicar os grados de realidade do mundo sensible, comeza a explicar os grados de realidade que podemos atopar no mundo intelixible, máis ou menos da liña 22 en adiante. Aquí deberás explicar os grados de realidade que pertencen ao mundo intelixible, é dicir, as ideas dos obxetos que son as esencias reais das cousas. Nun segundo nivel estarían as ideas dos entes matemáticos e xeométricos. Nun terceiro nivel, as ideas correspondentes aos valores. E no principal nivel estaría a idea do ben. Isto debes vinculalo con esa explicación dos graus de realidade que pertence ao mundo intelixible que fai Platón a partir da liña 22 do texto, e deberás explicar aquí tamén do tema en que consiste esa xerarquía das ideas
que hai no mundo das ideas ou mundo intelixible. Xa cara ao final do texto, entre as liñas 49 e 54, atopamos unha definición da dialéctica, que será fundamental explicar que é. Se seguimos xa por último ao final do texto, nas últimas liñas, da 61 á última, a 68, Platón exemplifica perfectamente en que consiste esa correspondencia entre os graos do coñecemento e os graos da realidade. Aí explica cales son os graos do coñecemento. Menciona a opinión, que a través a doxa, a través da cal coñecemos o mundo sensible, menciona a ciencia ou episteme, a través da cal coñecemos o mundo intelixible, e os graos que hai dentro de cada unha delas. A imaginación ou eicasía, que coñece as sombras, a crenza ou pistis, que coñece os obxetos do mundo sensible, o razoamento discursivo ou dianoia, que coñece as entidades matemáticas, e a intelixencia intuitiva ou noesis, que coñece as ideas superiores como as ideas de valores ou a idea do ben. Deberás explicar aquí tamén, con respecto ao tema, non só os grados do coñecemento, senón tamén en que tipo de saberes derivan ou en que tipo de ciencias, non? Como é a dialéctica, as matemáticas, a xeometría ou tipos de saberes como o máis baixo, a poesía ou a física. Xa finalizamos así de explicar o texto, pero hai algunhas ideas do tema de realidade e coñecemento de Platón que quedaron sen explicar porque non se relacionaban tanto co texto. Tamén debes explicalas no desenvolvemento. Aí debes explicar outras ideas de realidade e coñecemento de Platón, como son o mito de Demiurgo, a teoría da participación ou o mito da caverna, rematando así o desenvolvemento e a explicación de todo o tema. Por último, unha vez rematado o desenvolvemento, pasaríamos á conclusión. Na conclusión debes explicar a influencia de Platón e do texto concreto da súa teoría na historia de filosofía. Debes mencionar como inflúe na Academia de Platón, que seguiría en pé ata o 529 despois de Cristo, como inflúe ao neoplatonismo de Plotino no século III despois de Cristo, como inflúe a Agostinho de Hipona xa na Idade Media, séculos 4 e 5, como inflúe tamén no neoplatonismo renacentista, por exemplo, de Pico de la Mirándola, como inflúe na modernidade a Kant ou a Hegel, ou como incluso chega a influir a filósofos contemporáneos e que siguen vivos e escribindo filosofía hoxe en día, como son Byung-Chul Han. Ademais de explicar estas influencias, deberás situar críticamente, é dicir, facer unha especie de comentario crítico persoal moi breve e curto das ideas que presenta Platón no texto. Por exemplo, poderías facer unha crítica ao dualismo e ao idealismo platónico a partir do realismo aristotélico. Pois hasta aquí o comentario deste texto de Platón. Vémonos máis adiante e ao longo do curso faremos algún outro comentario. Ánimo!